Soy Ana, me casé a los 18 y ya empecé a mariscar. Ahora estoy jubilada, toda mi vida la llevé mariscando. Bueno, pues yo soy Fátima, empecé en el marisqueo en el 1 de octubre del 2018 y vengo de generación de mi abuela y de mi madre. Y decidí meterme en el marisqueo por ellas porque me gusta la... Pues empecé a mariscar porque eran meus sogros mariscadores. Entonces dixeronme, non te podías vir a mariscar tal. E eu, pues vou probar. E xa nunca, ou era mariscadora ou era cociñeira. Cociñeira encantaba, pero mariscadora. E unha vez que cobrei que mirei os cartos, encantaba máis, claro. Cada vez máis. Dixen, bueno, non había traxes. No, ahora temos traxes, ahora é o mejor. Eu no inverno batenche as horas na espalda, as mansiñas que daban así, tiñas que bater. Agora hai cuantos de neopreno e de todo, xa viñeron uns anos despois. Había os ríos para cruzar, tiñamos unhas botas a que as tiña. E as botas a descalza, mollada pola cintura, derecha a barriga, pouco fría que estaba a agua no inverno. E agora acompañaremos o que tragan tamén, non? Bien, sí. A miña... Nos ayudamos unos a nosotros. Y cuando hay una enfermedad que no puede, pues la mandamos para casa y le cogemos la foto. Y después baja ella a hacer el ticket. Sí, como debe ser. Como tiene que ser. Despois empezouse, cando se xuntou a agrupación que foi no 2000, iso unha agrupación éramos 12. Entonces aí organizábamos xa, vos pesabades, tiñábamos varias pineirábamos, e vos pasabades para a báscula, e pasabades para a mesa, estaba unha na agrupación, escribimos o nombre, medio quilo, e nada máis, e depois jarabades aquel recibo, e ao cabo da semana mirabades, ibades a cofradía, daba unha factura, e na factura xe mirades o que jarabades e todo iso. Nosotros só fomos unha semana, veu un chavo unha primeira da xunta, nos explicou os tamaños, todo. E na semana que non fiz como vos que tuestes que faces cursos. Sí, nosotros tuvimos que hacer cursos que nos puntuasen del marisqueo de mar y después ir a la Granja de Campbell a hacer el examen. Sí. Antes había máis mulleres que homes, penso eu. E agora hai un mezclío de todo, pero agora sigas vendo máis mulleres que homes. Eu cando empecé, os homes só traballaban nas chalanas, nunca anduveron por terra. Hai algún muller que ten máis valor que os homes, Si, moito máis. Pouco a pouco foise dando pasiños. Sí, pouco a pouco vamos conseguindo pasiños. Houve que quitar cursos na directiva, nadie quixo de quitalo. Fui a barmaricarme, e máis dúas máis. Fomos as primeiras que fixemos o curso da directiva. Iso todo se traballou, iso non había nada diso. Todo se foi traballando ano tras ano, tendo reunións, enterándose de outros sitios, enterándose de outras cousas. Entonces eu fui a moitas reunións, iba collendo nota, e entonces tiñamos unha reunión co cabildo e dixíamos, mira, nunha cofradía, en tal cofradía fan isto. Yo moi contento de mi trabajo. El otro día me decía la madre de Carmen, ay, ¿no prefieres cambiar de trabajo? No, yo quiero el marisqueo, a mí me encanta el marisqueo.